Saúdos, benvidas e benvidos ao último capítulo da temporada de Soltando Estacha. A Liga Galega de Trañeiras, trofeo Xunta de Galicia, baixou o pano do seu calendario 2023 cunha fin de semana, a última de agosto, chea de competición en Ares. Nesta localidade coruñesa celebráronse en 2 días un total de 5 regatas. Comezamos repasando o acontecido o primeiro día, o sábado, no que a actividade arrancou co primeiro asalto do playoff. Nas augas da ría de Ares ian medir forzas as dúas últimas clasificadas na Liga A e a segunda e a terceira da Liga B. O playoff en formato de contrarreloxo puxose en marcha coa saída de Amegrove. A continuación, Mugardos a Cabana de Ferrol. E despois de activarse os dous representantes da Liga B, poníase en marcha San Bertolameu Fandi Costa B, tras pechar a táboa da Liga A. E a continuación, Puebla, penúltima na máxima categoría masculina do trofeo Xunta de Galicia. 4 longos por diante, e ao final do primeiro marcaba a filial de Meira o mellor rexistro. Chegaba a segunda virada a Megrove, terceira clasificada na Liga B. E o crono establecido pola Pabliño ian rebaixar as súas 3 rivais. Dirixíase hacia a boga de terra Mugardos a Cabana de Ferrol, su campeoa da Liga B, para virar cun crono de 10.55. Un rexistro que ia quedarse a 12 segundos do marcado por San Bertolameu Fandi Costa B. Co experimentado Antonio Casqueiro como patrón, a filial de Meira estaba dominando a primeira xornada do playoff. Pasaba polo ecuador desta regata Puebla a 13 segundos de San Bertolameu e un segundo por riba de Mugardos a Cabana de Ferrol. Centrábase a emoción en coñecer quen ia ser a segunda clasificada. A esa pugna non se puido sumar a Megrove, que como vemos estivo a piques de ser alcanzada por Mugardos a Cabana de Ferrol, que saíra un minuto despois. Salvou orgullo o conxunto do Porto Meloxo diante da besta rusa, con mellor tempo e polo tanto primeira líder do playoff foi San Bertolameu Fandi Costa B. Sorpresa relativa porque os pechacancelas da Liga acabaron a temporada regular inda máis. Vitoria de Meira e terceira posición para Puebla, que non puido co rexistro de Mugardos a Cabana de Ferrol. Os da Pobra do Caramiñal quedaron a 6 segundos dos de Ferrol Terra. Tempos parciais e clasificación da apertura do playoff, co triunfo de San Bertolameu Fandi Costa B por 14 segundos de vantaxe. O sábado tamén se disputou regata da Liga A, 15ª e penúltima xornada. Primeira quenda coas embarcacións que ocupaban da 8ª a 10ª praza na xeral: Narón, Mecos e Cesantes Rodavigo. Regata xa en formato habitual e cunha clara dominadora no conxunto da Mequiña, os grovenses. Aí temos a segunda virada de Mecos, que xa deixara moi bo sabor de boca no Teresa Herrera, clasificándose a fin de semana anterior para a final da cita coruñesa. E por detrás dela, igualdade absoluta entre Cesante Rodavigo e Narón. Aí temos o conxunto de Ferrol Terra no terceiro longo, unhas condicións de mar nunca doadas no campo de regatas de Ares. Aí estivo cómoda Mecos, que se impuxo na primeira quenda con contundencia. Entraban en meta o conxunto pontevedrés. Segunda posición nese man a man para Narón, terceira Cesante Rodavigo. Segunda quenda desta primeira regata a fin de semana da Liga en Ares, con Chapela Uofco, Cabo da Cruz B e Rianxo. Desde que os de Arealonga caeron a esta quenda intermedia, son os claros dominadores, e Chapela, unha vez máis, pois prácticamente realizou unha contrarreloxo para meterlle presión co seu rexistro as embarcacións que despois ian remar na quenda de honra. Miraban bastante igualadas Rianxo e Cabo da Cruz B. Aí temos os dous equipos arrancando o terceiro longo. Chapela Uofco, que non baixou o ritmo, nin moito menos, ia marcar un gran tempo na súa chegada e facéndose coa vitoria na quenda. Entraba o conxunto adestrado por Juan Zunzunegui e Rianxo, que adiantaba, que superaba a Cabo da Cruz B nese duelo entre conxuntos do Barbanza. E por último, quenda de honra. Aquí estaba o título en xogo, con Castropol, con Tirán Pereira e coas dúas embarcacións que estaban xogando ese título, Bueu Ximei e Anfitrioa Ares. Ares tiña que quedar por diante de Bueu
Para celebrar o Alirón nesta xornada de sábado, e Bueu comezou mandando, tiña 4 segundos de vantaxe o remate do primeiro longo, e Ares recurtaba un segundo o remate do segundo parcial. Aí temos a virada de Bueu Simei, pegadiña xa ela Ares, que conseguira pois sofocar ese problema inicial coa saída fortísima de Bueu Simei, e por detrás Castropol e Tirán Pereira igualadísimas e moi pendentes do tempo que establecera Chapela Wofco, coa que se estaban xogando a terceira praza na regata. No terceiro longo, Ares quitoulle outro segundo a Bueu Simei, e no último longo colleu a dianteira o conxunto local, lucindo a camisola amarela desta liga, para facerse coa vitoria e celebrar o título diante da súa parroquia. Aí entraba Ares, festexando segundo posto para Bueu Simei. Esta quenda rematou Tirán Pereira, pero sen mellorar o tempo de Chapela Wofco, e pechaba a quenda Castropol. Aí temos os parciais das 3 quendas. Na primeira empuxos e mecos, na segunda Chapela Wofco e na terceira Ares, que remaban a casa en unha xornada redonda. Fíxose co título, 2 segundos de vantaxe respecto a Bueu Simei. Terceira, a gañadora da quenda intermedia, Chapela Wofco. Sen ter que agardar a última xornada, a afección de Ares festexaba o Alirón no Peirao e na Auga. Os seus remeiros lucían as camisolas conmemorativas para a celebración do título. O ano seguinte de descender dende a Liga Euskolabel, a Santa Olalla de Lubre conquistou a xeral da Liga A do trofeo Xunta de Galicia. Pues yo creo que la clave fue estar remando en casa. Al final, hoy el viento venía de tierra, las calles, a medida que iban saliendo de la 1, la 2, la 3, la 4, tenían menos abrigo. Bueu es un equipo que siempre sale muy bien. Creo que se la jugó a hacer su mejor primer largo y le salió bien porque nos metió bastante tiempo en el primer largo. Nosotros fuimos capaces de aguantarle como pudimos y sabíamos que si nos manteníamos en ese margen de 4 o 5 segundos, en el último largo, en el tercero y en el cuarto podíamos llegar a remontar, y bueno, pues fue lo que finalmente se ha hecho. Sobrevoamos Ares, onde o domingo puxose o broche a un calendario que soltara a estacha o 10 de xuño nas Pontes de García Rodríguez. Dende entón, houbo competición todas as fins de semana, e a esta última xornada chegaba case todo resolto. Unha das poucas incógnitas que faltaba por despexar era a do playoff. De novo contrarreloxo, e desta vez cos 4 equipos tomando a saída en orde inversa. A clasificación da véspera arrancaba primeiro a Megrove, a continuación facía o Puebla, a segunda praza obtivera Mugardos a Cabana Ferrol, e chegaba como líder San Bertolameu Fandi Costa B. A principal ameaza para a filial de Meira era Mugardos a Cabana Ferrol, pero a Besta Ruza só puido nesta ocasión ser terceira. A Megrove volveu estar lonxe do resto, e o duelo polo triunfo protagonizaron o Puebla e San Bertolameu. Gañaron os da Carmela, establecendo dende o segundo longo as mellores referencias. Segunda foi Meira B e terceira Mugardos a Cabana de Ferrol. Polo tanto, San Bertolameu adxudicouse o playoff. Parciais da xornada, co primeiro posto de Puebla por pouco máis de segundo e medio sobre a filial de San Bertolameu Fandi Costa, e con 8 de marxe en relación a Mugardos a Cabana Ferrol. E coa suma das dúas xornadas, primeira Meira B con 7 puntos, pero que non pode ascender ou baixar o seu primeiro equipo dende a Liga Euskolabel. Segunda Puebla con 6 puntos, terceira Mugardos a Cabana de Ferrol con 5, cuarta Megrove con 2. Imos coa Liga Femenina, dúas quendas lanzadas na 11ª e última xornada do curso. Primeiro saíron Salgado Perillo, Castropol e Puebla, e despois cesantes de Fical, Mugardos a Cabana de Ferrol, a gañadora matemática da Liga Chapela Wofco e Rianxo. Unha semana tráxica para virse da Guadalupe despois da morte nun accidente do seu patrón, Adrián Neo, un rapaz de 12 anos. A virada de Salgado Perillo encabezando a primeira serie. Detrás do conxunto de Oleiros marchaba Castropol, e en terceira posición Puebla. Entre as asturianas de Castropol e Puebla estaba en xogo evitar o último posto da clasificación. Chegaba o conxunto da embarcación da Ría de Leo cun punto de vantaxe respecto da Pobra do Caramiñal. Claramente en primeira posición na quenda de honra Chapela Wofco
buscando a 10ª victoria en 11 jornadas. Por detrás, o duelo entre Rianxo y Mugardos a Cabana de Ferrol, que estaban xogando a segunda posición na clasificación xeral. Chegaba o conxunto da Albatros, un punto de vantaxe en relación a Virse da Guadalupe. Entrada na liña de meta de Salgado Perillo como gañadora da primeira serie. En segunda posición entraría Castropol e terceira Puebla. Aí temos o esforzo final das remeiras do conxunto asturiano, que conseguiron esa victoria respecto a súa principal rival ao longo desta temporada. Segundo posto para Castropol na súa quenda, terceiro para Puebla e entrada triunfal na liña de meta de Chapela Wofco, a celebración das grandes dominadoras desta temporada na Liga Femenina. A súa patroa, Olaya Martínez, recollía a bandeira e estes foron os tempos. Como podemos ver, Chapela Wofco xa dende a primeira virada meténdolle 9 segundos as súas perseguidoras e gañando con moita autoridade, 28 segundos respecto a Mugardos a Cabana de Ferrol. Terceira Rianxo, cuarta Cesantes de Fical, quinta Salgado Perillo. E así queda a clasificación final, a clasificación xeral con Chapela Wofco como gañadora, Mugardos a Cabana de Ferrol segunda, Rianxo terceira, Cesantes de Fical cuarta, quinta Salgado Perillo, sexta Castropol, séptima Puebla. O programa de regatas da fin de semana completouse co desenlace da 16ª bandeira Concello de Ares. Dúas quendas lanzadas para iniciar a 16ª e última xornada da Liga A. Chapela Wofco era máis rápida das 6 embarcacións en liza, por diante de Rianxo e de Cabo da Cruz B. Mantíñanse os da Arealonga en cabeza, na segunda Ceaboga, e agora as súas dúas perseguidoras ian igualadas. Na primeira quenda tamén repetía Mecos como a máis forte. Remataba a regata e a temporada dos grovenses tras terse distanciado de Cesantes Rodavigo e de Narón. Os de Ferrolterra non puideron esta vez cos redondeláns e a piques estivo de botarlle a luva Chapela Wofco. Champa final dos da Arealonga como gañadores da segunda quenda e colocándose momentáneamente a fronte da clasificación. Chapela Wofco fixera terceira na véspera na táboa absoluta desta bandeira Concello de Ares. Cabo da Cruz B consumou a súa remonta ante Rianxo. Desta volta o derbi entre embarcacións da comarca do Barbanza decantouse a prol dos de Boiro. Así remataba a temporada Rianxo. E para concluir, quenda de honra con Castropol, con Tirán Pereira e o duelo pola vitoria. Unha xornada máis entre Bueu Ximei e Ares. Aí temos a primeira virada de Castropol, que marchaba a terceira, tiña como obxectivo bater tanto a Tirán Pereira como mellorar o tempo de Chapela Wofco. Na pugna polo triunfo acabou vencendo Bueu Ximei, desta vez non se deixou remontar ante os anfitrións, ante Ares. Victoria con moito valor que así celebraba a Maruxía. Terceira posición para Castropol, cuarta para Tirán Pereira, que non mellorou o tempo de Chapela Wofco e polo tanto finalizaría a quinta esta xornada. Aí temos os parciais, coa vitoria de Mecos na primeira quenda, na segunda de Chapela Wofco e de Bueu Ximei na quenda de honra. 5 segundos de vantaxe de Bueu Ximei respecto a Ares. Castropol terceira, cuarta Chapela Wofco, quinta Tirán Pereira, sexta Cabo da Cruz B. E será el definitiva da Liga A. Ares primeira, Bueu Ximei segunda, Tirán Pereira terceira, Castropol cuarta, quinta Chapela Wofco, sexta Cabo da Cruz B, séptima Rianxo, oitava Mecos, novena Cesantes Rodavigo, décima Narón. Celebración das dúas primeiras clasificadas, Bueu Ximei como gañadora da bandeira Concello de Ares e o conxunto local recibindo por última vez esta campaña camisola amarela da Liga A. A Maruxía e a Santolaya disputarán o playoff de ascenso. E o peche da temporada 2023 púxose coa gala de clausura da Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia. Ribeira na Liga B, Cabo da Cruz na A e Rianxo na Liga Femenina foron distinguidos por ter organizado as mellores regatas deste curso.
recolló galardón toda a representación de Rianxo nunha fin de semana moi emotiva para este club do Barbanza. Distinción para Muros Esteirana como equipo revelación da Liga B. Seguindo con esta categoría, Julia de Besa, de Amegrove, foi elixida como a mellor patroa. Na Liga Femenina, mellor patrón Adrián Neo, premio dirixido CEO, para que alí o reciba Adrián. Podio da Liga B con Amegrove, terceira clasificada, Mugardos Acabana de Ferrol segunda e título para Muros Esteirana, despois de arrasar logrando a vitoria en 8 das 9 xornadas disputadas. A ledicia do equipo que a vindeira campaña remará na Liga A. Terceira posición na Liga Femenina para Rianxo, outro éxito dedicado a Adrián Neo, subcampeoas as mulleres de Mugardos Acabana de Ferrol e indiscutible gañadora Chapela Wofco, 10 triunfos en 11 xornadas. Andrés Ríos, de Busimei, escollido mellor patrón da Liga A. Terceira praza nacional para Tirán Pereira, segunda Bueusimei, e na súa casa foi coroada como gañadora da Liga A, despois de máis de 2 meses e medio de competición, Ares, onde anda a bandeira do trofeo Xunta de Galicia. Así rematou a temporada, unha despedida tinguida de loito. Todas as embarcacións da Liga uníronse para dicir adeus dende a auga a Adrián Neo, unha homenaxe moi dura, intentando arroupar na medida do posible os compañeiros e as compañeiras de club dun rapaz de tan só 12 anos. Acababa de chegar a Liga Galega de Trañeiras, pero o seu recordo perdurará para sempre. Remos e aplausos dirixidos ao CEO. Rosas lanzadas ao mar na súa memoria, na de Adrián. E resultando esta hacha, transmitímoslle as nosas máis profundas condolencias aos seus familiares, amigos e a toda a familia do Club de Remo Rianxo. Descanse en paz, Adrián Neo.